A Xunta prevé rematar en abril as obras do Instituto Manuel Chamoso Lamas tras incrementar nun 20% o seu orzamento para dar resposta ás necesidades que foron xurdindo durante o desenvolvemento da actuación. A medida que se ían realizando os traballos, os técnicos e operarios atoparon diferentes dificultades, tanto na escavación do terreo, que foi máis complexa do inicialmente previsto, como na cimentación do novo edificio, entre outros aspectos sobrevidos. Hoxe, a obra avanza xa cara ao seu fin, co arredor do 85% executado. Cun investimento final de case 3 millóns de euros, a ampliación do Instituto Manuel Chamoso Lamas supón a construcción dun novo edificio de máis de 1.200 metros cuadrados para talleres de FP. Deste xeito, dase a resposta á necesidade de espazos técnicos nun instituto para impartir estas ensinanzas. O novo volume vai dar servicio ao ciclo de grao medio de soldadura e caldeirería, que require duns espazos e equipamentos específicos. Distribuirase en 2 andares. O instituto conta con 500 alumnos a día de hoxe, dos que máis de 160 son de formación profesional.